compañera de motos, los que están allí, amiga. Soledad Pite, profesora de Libuso, no, Rosalía de Castro, pero una reconocida pintora y además poeta. O se contaba bien, pero como no puede hacerlo, quiere estar presente de alguna manera y no se envía. Penso que un das mellores acuarelas que eu vin aquí do Parque de Galeras é dela tamén. Ten unha acuarela preciosa, preciosa. A ver se rescatamos unha copia. Entón, bueno, nos envía un poema seu, recollíamos flores, precisamente está inspirado en unha xornada como esta. Como nos decía Encarna, ela recorda que para auga de rosas, fiuncho, herbaluisa, xeranio, xasmín, carabéis e mapoulas. Como tema seu, outros millentos se prestaron ao rito de percorrer as gavias, ou tal vez os xardís na procura gozosa das ervas do feitizo. Palangana con auga salpicada de flores e desexos secretos a dormir o relento agardando eses bicos que lle regala a lúa ao caer o rocío. Un perfume sen tempo a esbarar pola cara e iso acto votivo do feitizo que convoque xundidos o amor e a fortuna xa que baila o sol e sabes de dos. Que bonito, que bonito. Sí, ela, esto iba a cada unha das estrofas tiña un título, sol alumeame a estrofa na que recomendabas herbas a coller, lúa bañame cando lembra que moitos somos os que imos recoller as flores, terra abrígame cando explica o rito da mestura das pétalos de flores ca auga na palangana e vida habítame cando fai referencia xa ao sortilexo. Perdoarme, porque, claro, eu como nunca fixen isto, pero tú Encarna levalo facendo toda a vida. É máis, tú anai tamén o facía. Como faz ou como facía tú anai? Igual, o sea, eu o que recordo, miña nai sempre poñía auga das flores, non? Pero eu recordo na Ponte Pedriña que así íbamos a recoller polo río. Cando éramos nenos íbamos a recollelas polo río, para cada casa, e logo as poñíamos en agua e logo pola mañán na miña casa nos lavaba miña nai a todos, meu pai, os seus fillos e ela. Todos os San Xoans. Sempre. A cara? A cara. O corpo entero? Bueno, entero. A cara. A cara solo? As mans e a cara. E desaba nunha palangana, non? Pola noite, sí, fora. Fora. Sempre fora, Ten que ser sempre fora. Ben. A auga ten que purificarse fora. Porque a noite de San Xoán é unha noite de purificación. Por iso lume, por esa auga. Entón, ten que ser sempre fora.